onte e hoxe o Consello da Cultura ten unhas xornadas que se titulan Sexo e Filosofía, en Santiago. Hai un filósofo convidado que é Carlos Fernández Liria, un filósofo español que é un dos líderes ideolóxicos de Podemos. Eu lin moi pouca cousa del, pero, tendo en conta de onde ven, podo imaxinar por onde vai. Como non estou ali, non sei o que el di, concretamente en Santiago, pois non é unha crítica ao que está acontecendo, pero hai unha cousa que el di, ao falar de sexo, aparte sei que ten algo que ver con todo o colectivo LGTBI+, disidencias, todo este conto. Hai algo que di o Carlos Fernández que fala da sociedade de Neandertal e fala do patriarcado nesa sociedade. A ver, non fai para min sentido ningún falar de patriarcado nas sociedades Neandertal. E aí vou ao tema sexo. É o perigo que teñen estes de Podemos con isto. A muller de Neandertal, vámonos poñer ali onde nos leva, ocupaba un rol na sociedade que ten que ver co sexo. A función principal do sexo é a reproducción. É fácil entender que unha muller en calquera época, a nivel reproductivo, a súa parte biolóxica ten outra implicación. É unha femia. Empreña, paire, aleita, e ata que a criatura ten certa autonomía, isto é fácil dicir non ata os 20 anos, como agora, hasta que a criatura podemos mandar buscar amoras, está ca nai. O rol da muller na súa etapa reproductiva, a maior parte do tempo, sería, pois, Neandertal, esa época que ele explicou moi ben, non? Onde comezase a cultivar, pois sería sempre cerca da casa, cultivando, sí? Recolectando, pois xusto, amoras, quizais a caza menor, pois que ocorre aí, cerca, onde a muller pode ir coa crianza. Todo aquilo que podemos facer coa crianza ao lombo. Iso non é patriarcado. Iso é bioloxía. E a min pareceme un perigo chamarlle patriarcado a isto. Pareceme un puro titular, sabes, de que somos moi mucho feministas e o patriarcado está aquí desde hai pouco. Lidia Mariño, unha antropóloga galega, estaba falando das conserveiras e a muller e o papel da muller, dunha forma así como un pouco holística que se di agora, que usa moito ela, esa espiritualidade, e daquela falaba dos ciclos das mulleres e as mareas, ou que ti queiras, que dixo que as mulleres en Extremadura importábanlle pouco as mareas, non? E os seus ciclos non estarían con isto, pero bueno, eso xa sería outro tema. Eu, de feito, comenteille na publicación algo e di xa, pero é que o rol da muller ten que ver co sexo, esta idea que está agora tan de moda. Eu xa, e daquela leveina aí. Por suposto, o rol da muller constrúese de arredor do seu sexo, sí? E a función principal do sexo é reproductiva. Daquela, constrúese de arredor do noso sexo na base
porque empreñamos, aleitamos, e ata que hai certa autonomía na criatura, na cría, e está alrededor de nós. Isto é a base. E despois, desde aí, podemos ir rascando todo. A mí pareceme moi perigoso que chegue agora alguén de Podemos que nos din que o sexo é tamén unha construcción que ten que ver co que ti sintes e non con esta realidade de Neandertal, sí? Por moi filósofo que ti sexas, ti crees nisto, que chegue falarnos de sexo e filosofía, pareceme moi perigoso. E a min non me extraña nada, por exemplo, que a xente nova compre ideas de ultradereita. Cando che compra o patriarcado nos neandertales, sí? E cando che compra que o sexo é unha construcción. Pois poñámonos nos neandertales e vexamos aí cal é o sexo. Cales eran aqueles humanos que ocupaban estes roles de recolección e, como dixo, sempre cerca da casa, que humanos eran, e aí ti tes a túa resposta. Eses contratos a tempo parcial, que se os queremos comparar con Neandertal, pois claro, eu agora xa non é sair da caseta e ir por amoras, vale? Pero como teño aquí as crianzas, saio 4 ou 5 horas, cádrame mellor que a guardería. E claro, isto sempre recai na muller. E recai na muller por unha cuestión de sexo. De sexo como a parte reproductiva do ser humano. E dai podemos falar mil cousas. Podemos falar de como as mulleres se nos vendiu o de non ter fillos para realizarte profesionalmente, que basicamente consiste para ser unha produtora dispoñible para o sistema, a como hoxe, daquelo que se nos vendiu, chegan outros e queren venderche a tradwife, que ti volvas criar todo este conto. E no medio disto, nin de dereitas nin de esquerdas, nos viñeron solucionar que a nosa función reproductiva nos permita producir o suficiente para que a remuneración nos permita vivir con certa calidade, sen renunciar á parte económica, que ao sistema tamén lle interesa, vale? Nin renunciar á parte reproductiva. Que nós non temos instinto maternal, pero todos os seres humanos temos instinto de reproducción. Que unha especie sobreviva ten que ver con ese instinto que temos de reproducirnos. Pero dai a chamarlle patriarcado dos neandertales, tremendo titular. Tremendísimo titular. Que eu non sei o que está dicindo este señor. Mais o pouco que lin del, aínda que ten unha escritura bastante bonita e moi revirada, que hai que ler con moita calma e denso, é un titular. Podes escribir 7 páxinas falando do patriarcado nos neandertales e non estás dicindo nada que corresponda á verdade. Dígovolo eu, que tamén son filósofa. Porque para ser filósofa hai que pensar. Unha cousa é estudiar filosofía e outra cousa é o propio acto de analizar a sociedade. Eu digo que hai que recuperar aqueles filósofos que fixeron filosofía dos afectos, que a este Carlos Fernández se lle escapa no pouco que eu lin, vale? Cando fala de neandertales, escápaselle moito dicir
que como especie non avanzamos tanto. Avanzou a sociedade, mas o home actual, o ser humano actual, non é tan diferente a súa configuración dun neandertal. Filosofía dos afectos, porque, e aquí a neurociencia explicouno, o noso cerebro emocional chámaselle reptiliano e é como a dun neandertal. E daquela, o tipo pode vir con Marx e todo iso, que é fabuloso. Revisar as teorías de Marx é moi necesario, pero é máis necesario pararnos na nosa parte emocional, nas necesidades que son necesidades emocionais e afectivas dun ser humano. É así como temos que poder ser parte do sistema capitalista, que non se pode nin se debe abolir, porque non queremos ser neandertales outra vez. ¿Sí? As mulleres poder facer parte dese sistema capitalista, tendo en conta a nosa realidade biolóxica e o noso papel na función reproductiva, logo na permanencia da especie. Tamén, para todos os seres humanos, hai que ter en conta ese cerebro emocional, esa parte biolóxica, e esas necesidades de ser tribo, as nosas necesidades emocionais e afectivas. Tamén me parece que ao falar de patriarcado é como, a ver, que toca, hai que ser feministas. Vale, pois vou dicir neandertal patriarcado. E sin embargo, non irte aí e pararte tamén no ser humano, como ser humano, máis aló de home ou muller. E daquela tocar a filosofía dos afectos. Ves? A mí eso sí que me parecía importante. E todas estas novas teorías agora de que se ti te sintes un home és un home, se ti te sintes unha muller és unha muller, se ti non sei que, é o xénero construído de arredor de non se sabe que. E aí sí que podemos falar. O xénero está construído de arredor do noso sexo. E o noso sexo é o que é. E o xénero ráchase e transgrédese, non como, por exemplo, que está nestas xornadas un home que fala en feminino de sí e que se chamou travesti. Transgredir o xénero é dicir eu son un home. Vístame como me vista, expréseme como me exprese e viva como eu decida vivir. Iso sí que é transgresor. Iso é rachar co xénero.